Pongada en boa parte de España, a Eurocidade Chaves Berín pon a vista na auga como eixo vertebrador do territorio no que investir os recursos nos próximos anos. Cristina concretamente neste río, río Támega, que atravesa a eurocidade que queren converter nun motor económico turístico en un referente natural para a zona. Esta mañá, na presentación do plan estratégico ata 2030, os alcaldes de Berín e de Chávez presentaron unha serie de proxetos para recaudar fondos para o aproveitamento dos recursos hídricos e tamén para a súa protección nun contexto de cambio climático. Cada dez anos o río Támega perde entre un 10 e un 15% do caudal. Preservar o recurso vital da auga nun panorama xeral de escaseza e convertelo ao mesmo tempo nun motor económico é o que promove a eurocidade Berinchaves como plan estratégico para esta década. Pelo río, através do río, queremos naturalmente afirmar os dos territorios, nas dimensões turísticas, económicas, e ambientais, mas sempre como um recurso central a agua. A Eurocidade abran un territorio de 50.000 habitantes cun área de influencia duns 140.000. O plan estratégico que acaban de presentar pretende captar cartos para dinamizar unha zona cada vez máis despoboada e avellentada a través de programas como o Esperte do Goberno ou o Programa Life de Acción Polo Clima da Unión Europea. Esta, pois, pues, colleremos 10 ou 15 na siguiente, colleranse 10 ou 15 na siguiente, 5 na outra, mellor nada. Pero que se trata, é de que cada peza vai sumando e non desfacendo o que fixo anterior. A auga é un recurso fundamental para todo. Eso é o que vamos a intentar garantizar con estes, con estes proxectos. O plan contempla desde o saneamento integral do río a unha reordenación do territorio en base ao aproveitamento dos recursos hídricos.